Vamos a disfrutar este ano dun 25% máis de incremento das horas no servicio, que son 45.000 horas máis para os ciudadanos que dependen dos servicios sociales, que é unha cifra importante, porque evidentemente se está premiando o bo traballo e a boa xestión, porque hai máis necesidades, e, por lo tanto, a Xunta prima os que executan ben os seus recursos, non como outros concellos da Marea de cidades importantes que non executan nin o 20% que lle dedican. Non? Na xuntanza tamén se abordou unha nova actuación de mellora da accesibilidade na liña das que se viñeron desenvolvendo nos últimos anos e que se prevé acometer de inmediato nun tramo da Avenida de Compostela por un importe de preto dos 55.000 euros. É un proxecto importante que ven a complementar e acercar o que é a accesibilidade á playa e ao mesmo estuario do río Coruño é esa zona importante que temos de ocio. O alcalde aproveitou tamén o acto para presentarlle ao conselleiro o proxecto de construción dun moderno centro de atención para persoas maiores na localidade, unha ambiciosa iniciativa que resultou, segundo o rexedor, moi ben acollida por Rei Varela. Hai unha moi boa acollida, é un proxecto innovador, é un proxecto que non hai en Galicia, un proxecto de referencia. Nos, evidentemente, nos presentamos un proxecto non só para Boiro, estamos proxecto para atender a Boiro, pero que cubra as demandas de Boiro, que as cubre, e depois unhas demandas que exceden a Boiro. Evidentemente, as residencias teñen que ser rendibles dende o punto de vista do servicio e do custo do servicio, e nós o que ofrecemos é unha dimensión adecuada para que a Xunta a poda facer. Nós non pensamos en Boiro solo, cubre a necesidade de Boiro, pero pensamos en xeral en moita xente, porque non van a facer residencias por parroquias, non?